Entrada máis espectacular que fixen nunca para recibir un premio ou ir a unha gala ou ceremonia. Hola! Descubres un xeito da mar que non... Bueno, que é completamente novo. Dixo pasaporte galego, teño que facer outro chinchín. Pasaporte galego. Sentimentalmente estou moi unido a ela. Non ves nada. Que canto tempo levabas ti en Madrid sen respirar aire puro? Bastante.